Bueno, boas tardes, eu non uso micro, se non se me escoita avisádeme e estou disposto a usarlo. Bueno, porque eres un pouco xordo, non? Non, eu tamén. Escoita tamén. Non, ti non me refiro a ti, me refiro a un amigo que temos aí atrás que xa dixo, non sei que. A ver, alguén non escoita, non? Entonces, non o uso, que me resulta incómodo, sinceramente, non é por... Eu sí que o sabe. Bueno, dixo Alberto nas invitacións que enviou por aí que esta ia a ser unha presentación divertida. Vamos a intentarlo, non? Vamos a intentar cumplir esas expectativas. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas, Alberto, por contar comigo para este acto, por moitas razóns, non só pola oportunidade de celebrar a saída dun primeiro libro dun poeta mozo, senón tamén porque son xa moitas as décadas, os sexenios e os decenios de amizade que nos unen e que ven de atrás, porque ven tamén da amizade que tiñan os nosos pais. Eu vou comezar lendo dous poemas que non son de Alberto e entenderedes, unha vez que os lea e os sitúe, a razón desta escolla. Ti viñeches polas rutas do mar. Os teus irmáns agardaban no porto e preguntaban aos mariñeiros se ti viñeras no seu barco. Os teus irmáns eran moi meigosiños. Tiñan a gravedade inxel do neno que non minte e xamais lle mentiron e que se sente forte co seu maxín ergueito. Crían en min, seu pai, e noutras moitas cousas verdadeiras para eles. Ti, un día, ao fin, viñeches. Viñeches polos vieiros do mar e máis das luces e do sorriso da túa nai, doce porta da vida. E trouxeches xoguetes, o teu acougo inquedo, o teu lizgairo corpo que viraba no ritmo xa desde pequeniño. E un aquel de plenitude aos teus irmáns, case que un pouco pais desde daquela, os que sempre relembran que viñeches polas roitas do mar, da luz e do sorriso. E o seguinte poema é este. Titúlase O neno. Ninguén sabe que cousa é ise cativo ser que nos rebule polos rincóns da alma, que nos fire cunha risada e nos aqueda logo coa cenar da mauciña, que nos enche de degoiro sin nome, e nin siquera il mesmo ten un nome, unha palabra, que abonde para chamalo cabalmente. Un neno, din as xentes, e non saben que o meu neno non é como o dos outros. Cada neno é un misterio que envolve a nosa vida. Cada neno, hai Deus, é un sopro teu, unha raiola, un ventiño levián, unha folerpa de neve. E tantas cousas, todas xuntas, que pouco din para comprender ao neno iste que teño agora nos meus brazos e que me está doendo polo peito. Este meniño meu, feito cunha verba de amor, cunha cantiga, cunha bagua, con algo escuro, boandeiro, esguío, que un día, sin saber, pasou tremando cando a porta dun soño, súa nai e máis eu tiñamos medo. Ninguén pode decirme esa palabra para chamar ao meu neno. Ben, vedes o clarísimo parentesco entre ambos poemas celebran o nacemento dun neno. Os poemas son de dous poetas diferentes. O primeiro poema que lín é de Miguel González Garcés, o pai de Alberto, e o segundo é do meu pai, Xosé María Álvarez Blázquez. E os nenos dos que está falando Miguel e Xosé María somos nós. E casualmente estes dous nenos temos hoxe a mesma idade, 73 anos. Nacimos en 1950. Pero hai máis coincidencias. En primeiro lugar, Miguel González Garcés e Xosé María Álvarez Blázquez son dous poetas da mesma xeración. Naceron con moi pouca diferencia de anos. Garcés no ano 16, Álvarez Blázquez no ano 15. Morreron tamén con moi pouca diferencia de anos. Meu pai en 1985 e Miguel González Garcés no 89. Coñeceronse, foron amigos. Os poemas Albertiño, este poema que acabo de ler de Miguel González Garcés, forma parte dun conxunto titulado
poemas albertiño, foron escritos probablemente na década dos 60, mediada a década dos 60. E o poema dese neno que finalmente son eu foi escrito, calculo, alrededor do 51-52, tendo en conta a miña data de nacemento. Pero tanto Garcés como Álvarez Velázquez tardaron bastante tempo en publicar os seus libros respectivos. 10 anos tardou Miguel González Garcés, a primeira aparición dos poemas albertiño foi na revista Grial en 1970 e xa en libro en 1972. No libro Nas faíscas do soño. O meu pai tardou moito máis, por unha serie de razóns que sería longo de explicar. Poemas escritos nos 50 non saíron en libro até o ano 1976. Bueno, coincidencias que non teñen máis trascendencia que a pura curiosidade, aínda que o máis importante é o parentesco que sí se pode observar nas poéticas. Non son os sentimentos que transmiten ambos pais no momento da súa estrea como pais, sino mesmo na maneira de dicir, na transparencia, na cordialidade, que é un rasgo que caracteriza tanto a poesía de Garcés como a poesía de Xosé María Álvarez Velázquez. Pero bueno, Alberto podería ahora decir, como dixo naquela ocasión famosa Francisco Umbral, aquí vinimos a hablar de mi libro. E se non hablamos de mi libro, me marcho. Bueno, espero que Alberto non o faga, porque automáticamente agora imos falar do seu libro. Pero, espera, eu antes de pasar a falar do meu libro, quería, primeiro, volver e repetir a relación, intensísima relación entre as dúas familias. Na miña casa, eu lembro-me que naqueles anos 60-70 a familia Álvarez Velázquez era algo presente nas conversacións prácticamente diarias. Ainda me comentaba Laura e a miña irmá e Carlos, o meu irmán, que ainda conservan eles a correspondencia daquela época. É unha cosa moi bonita. E depois as conversas con Mario, con Emilio, con José María e con Álvaro eran constantes. E despois tamén servían moitas veces non solamente para falar poesía, sino para rir ca poesía, ca aquela maravillosa anécdota do canteoeiro de Monfero, que foi tan comentado. Perdón un momento, xa vedes por que non hai que usar micrófono, non? Sí. Xa está. Se veras un pouco, falarás mellor que o micrófono. Superarás a máquina. Total. Que era unha constante. Todo o mundo sabe a admiración que tiña Miguel González Garcés, Xosé María Álvarez Velázquez, nas antoloxías do ano 1977, está precisamente ese poema que acabas, que ves de ler. Pero bueno, pero como ti decías, están as nosas familias, están os nosos pais, pero estamos nos mesmos. Esta amistade familiar que nós mesmos temos que as propias familias. Claro. Digamos que a amistade que eu tive de sempre con Blanca, que está Álvarez Blanca, que está por aquí, compañeira de investigación no Instituto Español de Cerografía en Vigo, con amistade intensa, maravillosa para min, con Berta, Álvarez Cácamo, e contigo, claro, moitos anos falando, dunha forma máis intensa que frecuente, pero que esa intensidade permanece. E cando se fala de poetas, o normal, antes de falar do meu libro, é ler un poema teu. Bueno, por favor. Porque despois pasamos ao outro. Porque ademais... Perdón un momento. Alguén entende este fenómeno acústico? Está apagado o micrófono. A ver, porque, entre outras cousas, Xosé María Álvarez Cácamo gañou o premio Miguel González Garcés no ano 1999, un premio de poesía convocado pola Diputación da Coruña.
con un libro que se chama Vocabulario das Orixes, e que tamén fala dos barcos, entre eles, entre un poema que se chama Barco, e que vou intentar ler. Fondeado na tarde, fronte ás covas de chumbo, cantil de ferro verde, un barco espera no último peirao. Alguén anuncia, vai desatracar. E unha muller varada ocupa o centro exacto dos círculos da ausencia. En proa, un home espreita os polígonos grises dun continente extremo, o tempo, esa nación de indecisa fronteira, que vai desatracar. As augas derrúbanse en abismos e o barco esvara grave, vagaroso. Contra os muros da tarde, unha muller detense no círculo sen portas, e un home en proa espreita. A vida é nunca máis. Precioso. Gracias por esta... No forma parte. Lógicamente non ten moito sentido, pero bueno, pois vamos a falar do libro de Alberto. Eu quería, antes de meterme en fonduras, que un pouco el nos conte como foi esta experiencia de poeta de certa idade, que se decide a publicar un libro de poemas. Non sei se clandestinamente xa eras poeta, se xa facías poesías desde hai tempo, e agora por fin te decides a facer pública esa dedicación. Sí, bueno, para seguir combates e non contestar a que me preguntas. Pero que quero é evidente agradecer a presencia de todos vos aquí. Vexo e miro, somos todos casi da familia, do círculo da amistade, conocémonos todos polo nome, agradezo vos enormemente que les irades vir hoxe a estar connosco aquí, a sabentas ademais que o tempo non é maravilloso e que hai outras actividades culturais precisamente que se están desenrolando no mesmo tempo. Tamén quero agradecer a Escola Municipal de Artes e Oficios ofrecéndonos ou deixándonos utilizar esta sala que é preciosa. Bueno, non fai falta decirlo, pero agradecerlle a Pepe que aceptara facer a presentación deste libro. Chameino, falei con el, non tive que falar moito, díxome que sí, aproveitando a relación personal, a relación familiar, xa me dixo que sí, e aquí estamos. Pero bueno, de onde ven o libro? Como surdiu? Pois é unha consecuencia en gran parte da pandemia e da miña xubilación. De repente atopeime que tiña un algo que non contaba con el, o tempo. E tiña a facilidade de sentarme nunha silla, nunha mesa, e poder escribir. Pero tamén, nese tempo, pude reflexionar. Reflexionei tamén, era a época da pandemia, momentos difíciles, eu non o pasei ben. E polas noites, reflexionaba, dábame tempo, tiña problemas para dormir, pensaba, reflexionaba, e ao final chegaba a unha frase, a un concepto, que na noite convertíase nun posible verso. E ese posible verso convertíase non necesariamente ni no primeiro, ni no último, ni no medio, pero sí creaba o ambiente para formar ao redor del un algo. E fui escribindo textos, eu chamáballe prosa entrecortada, porque non me parecía a mí que fora aquelo poesía, pero bueno, eran cousas que iban tendo un ritmo, que iban tendo unha sonoridade, e que, ao final, os fui escribindo, e lo mandaba a unha entrañable amiga, Uxía Tenreiro, que axudoume moitísimo non a dar forma, pero a que a musicalidade fora que tiña que ser. Correxíame moito, sobre todo, os meus defectos lingüísticos, que non son académicos precisamente, os delas, e axudoume moitísimo. E
E depois tiña uns textos para ler a miña familia, a Ana, a miña muller, a Laura, a miña irmá, a Carlos, pouco a pouco fun recolectando varios. E un día pensei, bueno, un pouco máis pode constituir un libro, e así foi. Organiceinos, puse en tres materias, que a familia, o mar, e un que titula A beira do camiño, e cando tiña completo aquel conxunto, pensei en publicalo, e fun polas editoriales. Por certo que deberíamos falar da editorial, o lóxico, vamos, o protocolo di que aquí tiña que estar o editor, e que tiña que ser o editor quen presentase o acto. Nós sabemos como está a situación en este país e que hai editoras heroicas que, bueno, están facendo un servicio á cultura galega e á poesía galega e non poden estar presentes en todos os actos. Por tanto, quedan absolutamente excusados os editores de Medulia, Xulio López de Alcárcel, poeta tamén, coruñés e amigo teu de anos, por non poder estar aquí. Entón, eu asumo o papel, de alguna maneira, de representación da editorial Medulia, que leva poucos anos de vida, non? 5 ou 6 anos, como moito, que está publicando moita poesía, e moi boa poesía, non? Bueno, pois total, que foi unha primeira editorial, e pasaron de min, evidentemente. Na segunda, dixeron unha frase que me pareceu moi maravillosa, dice: "Góstame moito, pero non coincide con a nosa liña editorial." Pero recomendáronme que enviara os textos a Medulia. E en Medulia, que eu non o sabía, o editor é Xulio López de Alcárcel, que non é un poeta, é un grandísimo poeta, na miña opinión. E na máis velo dixo, publicamos. E aquí está. E aquí empezou, e aquilo foi relativamente rápido, rapidísimo. 3 ou 4 meses de chegar co manuscrito, xa está por aquí. Entón, eso foi curioso e maravilloso. Perdón, Xulio, Premio Miguel Mozar Garcés. Tamén. Queda todo en casa. Bueno, pois esta revelación de Alberto respecto ao proceso, a xénese dos poemas, é un indicio evidente de que non era prosa entrecortada, senón poesía, porque ese é un modelo, non único, pero sí un modelo frecuente para a orixe dun poema. Un verso solto que de repente o poeta intúe que é algo máis que unha idea, que é algo máis que unha nota para desenvolver, pois, por exemplo, nunha páxina de diario, que é algo máis que a cerna ou o xerme dun libro ensaístico, non? Que é outra cosa. É dicir, supoño que ti intuíches en esa frase que se te ocurría que había unha potencia creativa que está máis alá da simple información, por decirlo así, de alguna maneira. É algo máis que información, é outra cousa. Entón, é poesía, en definitiva. E despois, outro rasgo que define claramente o proceso creativo de Alberto como o proceso dun poeta é a preocupación polo ritmo. Esa prosa entrecortada, se non ten unha determinada modulación rítmica, non é poesía. Hai quen pensa que sí, hai que se pode facer poesía con a rítmica, eu creo que non. Non o acepto de alguna maneira, ou non me interesa, mellor dito. Bien, está claro que Alberto escribiu un libro de poesía de clave autobiográfica, sentimental en gran medida, intimista, claramente lírico, e que as materias coas que confeccionou o seu libro son claramente as materias da vida. Despois, naturalmente, esas materias da vida son transformadas mediante os recursos propios do poeta, propios do poema, para convertirse en outra cousa. Si fosen simplemente o reflexo dunha emoción, podrían ser páxinas dun diario, pero a poesía require un traballo non só rítmico, sino de imaxe, de construción, un traballo gramatical tamén,
unha perspectiva, unha ollada transformadora da realidade para que aquela intuición ou aquela emoción se convirta en poema. E en este libro, os tres grandes núcleos de esa materia vivida, de esa sustancia vital, son a familia, o mar, e ese terceiro apartado, a beira do camiño, que son viaxes, en certa medida, non? Viaxes, non? Bueno, logo. Vivencias mirando o mundo. Máis en terra. Non necesariamente, pero mirando como pasa o mundo, como pasa a vida, como percibo as cousas. Porque, sí, fala, o prólogo tamén é precioso, de Xavier Seoane, outro magnífico poeta. E fala da autobiografía, que é unha parte, autobiografía poética. Eu non sei se é unha autobiografía. É certo que falo de mí mesmo, non? Pero falo de mí mesmo ca intención de decir cousas que poda captar todo o mundo. As vivencias que eu quero plasmar, o que plasmei no libro, eu penso que calquera persona que o lea pode decir, ou eu querería que esa persona pudiese decir, isto sinto eu. Decía un día, este me plaxe, a miña idea. Iso sería maravilloso, non? Pero tamén pretendo ver as cousas cos ollos dos demais. Iso, por algún lado teño por aquí apuntado de decir que miro cos teus ollos. É dicir, son eu que falo moito en primeira persona, pero pensando nos demais, pensando na xente que teño ao meu redor, e intentando ver dende a súa mirada. Bueno, eu non digo que o libro sea unha autobiografía, digo que hai un sustrato, unha base, unha materia autobiográfica, pero naturalmente hai un proceso de transformación, e nos acaba de aclarar Alberto que ese proceso de transformación, no seu caso, ten que ver coa conexión cos demais, é dicir, trascender do singular, trascender do individual, cara a unha posible identificación dos lectores coa experiencia que ti transmites, por tanto, diríamos, do individual ao universal. Ese sería un pouco o soño, non? O soño do poeta é que alcanzar o universal a partir da experiencia individual. Bueno, a familia é un apartado, o primeiro apartado, que nos leva de novo ao parentesco entre Garcés e entre Miguel González Garcés, José María Álvarez Blázquez, pero tamén entre Alberto e eu mesmo, porque o tema familiar está moi presente na poesía de ambos poetas, nosos pais, e está moi presente tamén na túa poesía e na miña. Supoño que porque a vivencia familiar en ambas casas debeu ser, eu seino pola miña, intúo pola túa, algo moi intenso. Desde logo, nos poemas Albertiño percíbese claramente a emoción do pai e da nai, naturalmente, na comunicación, na relación cos fillos. Bueno, non sería cuestión agora de buscar poemas, pero posiblemente poderíamos buscar con tempo eses poemas que emparentarían a perspectiva familiar na poesía de Miguel González Garcés e de José María Álvarez Blázquez. A Garcés, a Miguel, eu trateino pouco, a teu pai, pouco, pero tamén intensamente. E lembro con especial emoción unha tarde en Poblet, no mosteiro, no claustro do mosteiro de Poblet, creo que foi a primeira, o segundo encontro galeusca de escritores galegos, vascos e cataláns en 1980 e pouco, 82, tal vez, 83, por aí. Entón, Garcés ia no grupo galego, ia Miguel González Garcés. E entón, Ferrín díxolle a Miguel, oye, explícanos o claustro. Foi así, e Miguel González Garcés, sin preparación previa, deu unha lección magistral maravillosa alrededor do claustro de Poblet, porque Miguel González Garcés, ademais de un gran poeta, era un experto crítico de arte, con unha enorme sensibilidade e un grandísimo coñecemento da arte contemporánea. O seu libro, Un nome só na néboa, onde hai un verso precioso que vi, Hilaria de Carreto, un nome só na néboa. Ese é un libro fermosísimo de poemas dedicados a pintores con ilustracións. Foi o último libro dele. Iso foi o último. E chegou a verlo vivo, non? Sí. Sí, non? Sí. Presentouse E morrer poucos días, non? ao día seguinte. Ao día seguinte.
Bueno, pois digo, tive pouca oportunidade de falar con el, pero sempre foi magnífica a conversa con el. Garcés en Coruña era toda unha institución no terreno cultural, e os poetas da miña xeración, os dos 80, entre eles Valcárcel e Xavier Seoane e moita outra xente, admiraban a Garcés e o tiñan como unha especie de centro de atracción. E eu creo que na poesía de Seoane especialmente se percibe, nos libros iniciais de Seoane se percibe a pegada ao teu pai. Non tanto en Valcárcel, pero sí en Xavier Seoane. Bueno, pero vamos falar de Viva Alberto, se non se nos vai marchar. Bueno, vou ler un poema deste apartado, A familia, que di así. A ver se non me confundo. Sí. Días de radiante luz, a sombra das árbores, amaina as calores do estío. Baixo o limoeiro, van invadíndome suavemente a sublime glecinia, as dafnes que recenden en inverno, a erva luisa, a rosa cunqueiro. Seguindo o camiño, bosque de dalias, rotunda inmensa camelia, que acocha os nenos, a sombra da parra, o pozo de auga fresca, enorme figueira que non puido resistir o gran ciclón, vistas da ría. Cacarexar das pitas, rosmado os porcos, grugulexo dos pavos. Xogos da infancia, saltar a corda, pelotas perdidas, intenso son de buxo contra buxo, no que nunca se gana sen dar na estaca. Imos crevando antigos soños, os días van pasando, teño que partir lonxe, disme, vouche ler un texto pequeno. Dende o fondo de escuras tebras, vai surdindo o son das altrabas, petan na porta, petan na alma. Clara, serena, ben vocalizada, excelentemente entoada, a tristura vai penetrando nos osos, nas células do meu corpo, na miña mente, do meu ser. Fun transformándome no pai que non era, ti íntimo desacougo no meu fillo. Sabíamos os dous, sería quizáis a vez derradeira de irmos ver. Imposible conterme, saio por a porta, apóllome na parede, penso que estou só, choro desconsoladamente. Bueno, este xardín aparece en poemas do teu pai tamén. Eu teño escoitado falar moito dese xardín, nunca estive ali. Era, como se chama o... Portado. No Portado. E as dafnes, e, en fin, a camelia, todo isto está na poesía de Miguel González de Garcés. E os xogos. E teño escoitado, non sei ti mesmo mo contaste, me contou que na vosa casa se xogaba ao croquet. Exactamente. Que é unha cosa absolutamente extraña, rara, non? Debedes ser os únicos xogadores de croquet de toda Galicia, non? Aí está o buxo contra buxo, porque, claro, Sí. o material para xogar o croquet era de madeira de buxo. E aí, e para terminar e para gañar, había que dar un pago na estaca. Está reflexado os xogos. É un xogo que ten moito glamour, non? Moitísimo. Pois a mí sempre me chama a atención saber que na casa dos Garcés se xogaba o croquet. O que tamén fala un pouco da sensibilidade moi especial, moi fina, moi fina, diría eu, de Miguel González Garcés. Bueno, e aquí hai dous versos que me interesan moito, que son estes: fun transformándome no pai que non era, ti íntimo desacougo no meu fillo. Eu teño un verso casi igual. Non significa que ti o leras e tal cual, non. Pero a idea de que un cando se fai maior, mentres vive o pai tamén, e o pai se fai vello, o pai se convirte, o pai e a nai, se convirten nos nosos fillos. Porque van envellecendo e entonces regresan de alguna maneira a inocencia un pouco da infancia. Eu teño esa mesma idea e teño escrito eso, non me acordo exactamente como di o verso, pero que eu como fillo son agora o pai do meu pai, non? Sería interesante que contase un pouco isto. Bueno, para mí este é un poema tremendo, claro. Xa, porque a despedida, claro, xa a despedida. Non foi a despedida, pero Sí, prácticamente. sí, claro, E claro. podía ter sido a despedida. Entonces, claro, naquela época vivía en Bruselas. Empezaba o declive do meu pai, vou visitalo, no Brao, vou á casa da familia, e paso o Brao
toda a familia. Vai pasando o tempo, e aquí o verso clave é imos crevando antigos sonhos. Todo o conxunto do poema nace dese verso. E despois foise desenvolvendo tal como quedou. E narra esa historia de Soas Aldrabas, porque naquele momento pasou o que eu conto aí, é dicir, cando ia a marchar me bote ler un pequeno texto, que era un precioso poema en prosa, que se chama O pintor do fillo morto. Narra poéticamente a historia de Luca de Signorelli, o gran pintor renacentista, que nun momento dado alguén peta caldraba na súa porta para lle anunciar que morreu o seu fillo, que levan o cadáver do seu fillo, e petan na aldraba, petan na... O Signorelli termina pintando o fillo morto antes de que empece a ter problemas de conservación. Pero todo aquilo, pues aquí a mí levoume, cando me estaba lendo, a ter unha situación difícil. E é verdad que, como digo ao final, chega un momento que eu penso que estou só, no doble sentido, que estou só sin nada, ao mesmo tempo, pues estou só. E desenrolo. Claro, e volvendo, claro, a relación poética con meu pai, como non pode ser de outra maneira, é directísima. E nos poemas Albertiño, pode ser, publicanse nos 70, como ti ben dixeches, normalmente foron escritos aí polos anos 60, e naquele momento el vai vendo, e eu vou vendo como os dous nos vamos desenrolando na mesma idade. Nun momento os dous tiñamos 5 anos, os dous pasamos a ter 15, os dous pasábamos a ser pais, e despois chega un momento que, ou quizáis, que esa dúbida de que o pasa despois do momento. Bueno, pois eu tamén reflexo un pouco aí na luminosidade do día, como se van desenrolando, como se foron desenrolando os xogos, pero chega ese momento de que imos crevando antigos soños e vai levando a esa inmensa tristura. Pero bueno, a mí gustame un poema, a mí gustame moito, a mí é moi difícil, a mí costame moitas veces, costame lelo, porque ao final a tristura penetra no meu corpo, nas miñas células, é difícil. Pero penso que ten ritmo, que ten poesía dentro, a mí gustame moito. Ese verso, precisamente, imos quebrando antigos soños, está xusto no medio do poema e separa dúas zonas moi evidentemente distintas. A primeira é unha zona luminosa, de descripción do xardín, da felicidade e tal. Pero a partir de imos crevando antigos soños aparece a figura do pai e o fillo na despedida. Mira, en esta primeira parte, a da familia, hai un poema en euskera. Bueno, en galego e traducido ao euskera. E me gustaría saber por qué. Bueno, porque os meus dous fillos son arquitectos. O Alberto, o maior, cando terminou a carreira, deronlle unha beca Leonardo para traballar en Rotterdam. De aí o título. Op de Dam van Rotterdam, é dicir, no dique de Rotterdam. E ali coñeceu a que hoxe é a súa muller, e a súa muller é vasca. Claro, eu intuí algo así. E tamén eu quise mirar cos seus ollos, quise me meter na pel do meu fillo e interpretar como foi coñecendo a súa futura muller e como se foron desenrolando a vida, o quero ou non quero, como se foi enguedellando a vivencia ata chegar ao amor e sei. Que está en galego é esa razón, a muller
que este en éuscaro é debido a que a muller é vasca. Amore sei que naturalmente en euskera é maitas un pozo, como todo o mundo pode entender. E pouco a pouco é poliqui. Bueno, además traduciume a irmá de Mayalen é a muller do meu fillo. A irmá é Ainara. Ainara é un nome bonito que ademais é anduriña en galego. Pero si, a razón de que... Sí, pues está moi ben, un bo experimento que ten ademais esa curiosidade de que non o vamos a entender. Pero, en fin... Bueno, pues tamén ten unha curiosidade. Eu intentei escribilo directamente... En euskera. En euskera. Bueno, no. Pero estaba... Pero traducilo eu, non escribir. Cando yo mandei a Inara as risas, oides, en todas partes, porque claro, en euskera me remite... Ponías un dicionario, intentabas co dicionario... Claro, así non é. Así non é. Bueno, pois moi ben, pasamos entón ao segundo apartado, que é o do mar, o mar que Alberto observa e vive desde unha doble perspectiva, non? Como biólogo mariño, pero por lo que deduzo da lectura dos poemas tamén como navegante. Hai poemas nos que parece que estás navegando. É que naveguei moito, pero non naveguei por placer, naveguei traballando. Unha parte turista, como todo o mundo, para ir a Cangas. Pero cando me dicen, no, é que tienes que facer un cruceiro, pero non me gusta nada. De cruceiro non. Traballei moito no mar, pero en barcos pesqueiros ou barcos de investigación. Entón, reflexase moito nos meus poemas que eu teño a visión, como ti ben dices, a visión placenteira do mar, pero a visión de respeto e certo temor ao mar, porque o mar non solamente é a visual sosegada, pero tamén a dureza, a fortaleza, a forza bruta. Bueno, eu distingo moito, fago ver as dúas facetas do mar. A mí o mar entusiasma ver o mar. Gusta ver o mar dende a terra, gusta moito menos ver a terra dende o mar. Nesa dirección, nese senso. E aquí en este libro construyes un mar colosal, un mar casi monstruoso por momentos, un mar que é un ser vivo, un animal casi, unha besta potente, moi poderoso. Bueno, son descripcións naturalmente moi dinámicas as que logra Alberto en esta segunda parte, moi diferente, bueno, non moi diferente, pero sí matizadamente distintas das da primeira, onde, en fin, o mundo familiar, o acougo familiar é máis evidente, e agora, claro, hai un proceso dinámico con esas mareas que el percorre. Leo un poema que di así: no medio dos mares, o plácido abaneo das ondas faime soñar nas delicias que os ben intencionados poemas mariños contan. O suroeste chíscame un ollo, as cores tornan a grises. Experto do meu soño, póñome tenso, enfilo a costa, sei o que me enfronto, protéxome, tempos virán. Un soño, evidentemente. É evidente, os placenteiros mares, a mí dame moito medo, como navegante, como digo navegante, o placenteiro soño podese transformar nunha tempestade. Pero así a vida tamén, percorrer que todos pasamos na vida. Estamos tranquilos, placenteiros, temos o placenteiro soño, pero hai que estar atento, hai que protexerse. Hai moito deso tamén no resto dos poemas do mar. É a calma dos deuses, pero tamén é o bater da besta moura que naquiza todo o que se poñe diante. Vivir é o mar, é a vida. Vivir e navegar, non? E a navegación é un símbolo da propia vida, cos seus riscos, as súas aventuras. Que a beleza, a mansedumbre do mar, claro, como a da mansedumbre da vida, hai que ter cuidado, hai que estar preparado, hai que protexerse. Bueno, e o terceiro apartado, a beira do camiño,
Aquí aparece Galiza e o mundo, viaxes, desplazamentos polo mundo. Aquí demostras tamén, claro, o teu coñecemento do mundo natural, non só como turista, como observador, como, bueno, non moito como turista, máis ben como explicou ele antes, como traballador que ten que viaxar por razón de traballo. E aparece de novo arte, outros erdos, tal vez, como tendencia que xa o teu pai, supoño que na casa vos inculcou, non? A afición á arte, que aquí se ve moi claramente reflectida. Sí, claro, a afición da arte está ben da familia. O noso pai era un amante da arte, de todas as artes, e das artes, pintura, escultura, a poesía, ¿no? Pero, claro, vivín entre cuadros e pintores, falábamos todo o día das artes. Pero eu penso, despois, pensando, cheguei á conclusión de que eu vexo a arte no meu libro dunha forma, un pouco diferente. Nos poemas do meu pai, el admira a arte. E eu métome dentro da representación da arte. Eu non tanto miro a paisaxe ou o que hai nun cuadro como intégrome dentro do cuadro. Moitas veces leame por camiños descoñecidos o disfrute, pero tamén o sufrimento, porque estou aí metido. Bueno, a arte me custa moito, moitísimo, a pintura entusiasma. Eu tamén teño cuadros non de moito prezo, pero si de moito valor, penso eu. Entre eles, xa que estamos en familia, eu teño 3 cuadros de Berta Caca, porque non sei se moita xente que non sexa da propia familia ten 3 cuadros. 3 non sei. Hai algúns coleccionistas. Non son coleccionistas, son admirador. Claro. Bueno, teño algúns que os disfruto todos os días e que no libro métome dentro deles. Son unha parte integral. Por exemplo, un deles pintou no Martín, o meu fillo. Eu vivín, porque tamén hai interpretación de todo, e da arte tamén hai esa interpretacións. Eu cando vin, escribín un poema que reflexa a tremenda dificultades do inmigrante africano que chega a Europa, que quere chegar a Europa. Falo de que o meu sangue, estou pendido dun fío, o meu sangue me vai custar. Mentras que cando, falando con Martín, decíame, eu pensaba, sobre todo, nas almadrabas que capturan atúns no sur de España, e a diferencia, pero eu vinme metido naquel cadro de Martín, meu fillo, como un inmigrante que quería chegar á península. Tamén, bueno, o disfrutéis, pero o sufrín. Disfrutéis no sentido poético, pero ao mesmo tempo o sufrín. Aquí falas de o Verdugo, o Río Verdugo, o Cruceiro de Io, o Monte Galiñeiro, Asís, Grecia, o Monte Fuji e Bruxelas. Son os topónimos que eu localicei en este apartado, pero posiblemente haxa referencias a outros lugares, non? Sí, claro, esos son lugares para mí moi cercanos. Eu falo de, por exemplo, da Coruña, do Sardín de San Carlos, da Cidade Bella, sí, verdad, sí. De outros lugares. Pero bueno, sí, son lugares que vivín moito, paseando, vivíndolos en Bruxelas, traballando varios anos, sentín cousas cercanas, raras. Por exemplo,
no Monte Fuji, foi cando me decatei que o raro pode ser un mesmo. Vas polo mundo, e cando vas polo mundo ves a xente, e moitas veces dices, que raro aquel, que raro aquel outro. Eu aí narro poéticamente, cando cheguei a unha pequena aldea subindo o Monte Fuji, xa moi unha anécdota tamén, porque eu falei primeiro con un español para preguntarlle como se decían certas cosas en xaponés para ir aí a consigna do tren. Dixo así, claro, eu cheguei ali, dixen tal cá, e contestaronme en perfecto xaponés, claro, porque eu falaba tamén, e non entendí nada, e por a fe non continuei, pero bueno, e cando cheguei, pero cando continuei o viaxe, esperei nunha parada dun autobús, e cando estaba ali esperando para coller o autobús, chegou un autobús escolar, cheo de nenos pequeniños, 5, 6, 7 anos, e cando baixaron todos os nenos, quedaronme mirando, empezaron a rir e a cenar. Eu fui consciente que o raro era eu, para mí todos eran raros, pero o realmente raro levoume a conclusión fácil de que, cuidado, o raro somos sempre, os raros somos nós mesmos. E despois, bueno, a parte de Grecia é máis pensando na escola que na mesma Grecia, dórico, xónico, corintio, os acordades de cando estudiábamos na escola, no colexio de pequeno, dórico, xónico, corintio, flor de acanto ou folla de acanto. E aí pasoume tamén unha anécdota moi divertida, porque, bueno, por mí divertida, porque nun dos versos digo máis ou menos que Atenea enceta a luz que a aurora envía, se non é así é parecido. E cando leo Uxía Tenreiro que me correxía todas as cousas, dixo, a ver, a luz non se pode encetar. Pois aquí está, Atenea victoriosa enceta a luz que a aurora envía. Claro, igual eu dixei. Fixes ben. Pero non solamente o deixei, sino que fixen un poema dedicado a Atenea victoriosa enceta a luz que a aurora envía, que é unha pasada poéticamente expresada para decir que os deuses poden facer o que lles dé a gana. E pois empeza, claro, e empeza o poema ironizando sobre esa corrección que lle fai. Claro. Enceta, sí, por que non? Claro, enceta sí, por que non? Os deuses e Atenea victoriosa, fai o que lle dá a gana, enceta o que queira. Claro. Porque encetar é comezar algo, non? Pois se enceta unha madeixa de lá, non? Ou se enceta algo, ou se enceta un chourizo que vas a cortar, claro, un pan que vas a cortar. Bueno, pero metafóricamente sí podes encetar algo, Sí, enceto dos veces. Claro. Pero isto de que... Con perdón de Uxía. Que poñan no verso enceta sí, por que non? Lémbrame algo que contou o poeta Bernardino Graña, que estaba escribindo un poema diante de amigos do grupo Brais Pinto, por aí andaría Raimundo Patiño, a mellor andaba tamén Méndez Ferrín, estaban en Madrid, e Bernardino escribía, e mentre escribía, leía en voz alta o que estaba escribindo. E escribe un verso e dice, falando de Mark Tobey, un pintor abstracto, tal, e Mark Tobey morreu, e diña, que non morreu, home, dice, ou non morreu. E aí quedou, e o poema se publicou así. E Mark Tobey morreu ou non morreu. Bueno, pois... Deixote. Que? Deixo falar, que estou me metendo todo. Non, digo, xa está, vou rematar a miña intervención coa lectura dun poema desta terceira parte, para que, ademais, el continúe lendo algúns máis e falando tamén, explicándonos máis cousas sobre o libro, non? Da terceira parte, o poema da página 90, que di: como tantas noites da miña vida, internome por íntimos bosques e arboredos, seguindo inescrutables camiños que acaso non me leven a ningures. Penetro na densa espesura, escollo tenazmente sendas que non hai. Desorientado, vou chegando ao máis fondo da negrura.
ou veos de vento contornan o meu corpo, escuras sombras de tempos pasados, escrutan bellas amarguras. Xélido brado arrepía a madrugada. Para mí, este é un dos mellores poemas do libro. Creo que aquí hai un fondo dramático, un fondo dramático. Terriblemente dramático. Sí. Este poema ven de... Eu pasei un proceso de ansiedade, creo que se chama, pero bueno, ca pandemia. E vendo nas noites, paseando, estaba metida nesa tristura, nesa ansiedade. O vi reflexado nun cuadro de Alejandro González Pascual, que teño na miña casa, e servirme para ver que penetrando naquel cuadro entraba en camiños que quizás non me levaran a ninguna parte. Pero todo aquilo arrepiábame moito. Despois, claro, escuras sombras de tempos pasados escrutaban bellas amarguras, pasaba mucho, e terminaba con como xa dices, un xélido brado arrepía a madrugada, un na noite. Bueno, a verdade é que moita xente axudoume a pasar aquel mal momento, que quedou plasmado en un poema para mí tamén moi bonito, ¿no? Teño que dar grazas a Ana, a Irene Esperón e a Águeda Rojo, que me axudaron moito a superar aquel proceso, ¿no? E me axudaron a poder escribir e a poder facer isto que tanto disfrutei, que para mí non era esperado, pero que ao final alguén atrevido terminou editando, como falabas ti ao principio, ¿no? Pero bueno. Muy bien. Eu creo que deberías concluir o tempo que ten. Sí, no. Lendo algúns poemas máis. Unha cousa corta para ler, que se non se fai moi tarde, pero vou ler un de cada apartado, porque senón o primeiro é dedicado á familia. Nos días que nos somos arroupado na tempestade dos sentimentos, acougado no verce das profundas raíces que afondan no interior de mí mesmo, repouso a mirada nas augas tranquilas da ría, reflicten as luces da tarde. No espazo aínda solleiro, agarimado contemplo a miña familia. No intre, a máxica voz acariña os sentidos. Quédate. Algo na túa forma de ser faime sentir que non podo vivir sen ti. Aquí está o sentimento de ver e ter comigo o conxunto da miña familia, casi toda, faltaba unha persona importantísima, pero estaba, e tamén a máxica voz dunha sobrinha neta que empezou a cantar unha canción maravillosa. Pero bueno, iso é o contexto. A parte poética é as luces, como reflicten, como está na ría e como leva o conxunto de quédate conmigo, que os sentimentos faime querer estar todos xuntos. O segundo é do mar, porque é un poema que penso que ten sorna. Eu falo de moitos animais, de moitas plantas. Eu contei outro día 48 animais citados no libro, 40 vegetais, é igual, moitos. Claro, son biólogo, e cando vou paseando quero saber que é aquel bicho que vou vendo, aquela planta, e cal é a súa bioloxía, cal é o seu nome, cal é o seu nome latino. Entre elas as aves marinas. Fíxome gracia porque falo das gaivotas patiamarelas, que son as máis abundantes en Galicia, e das choronas, que son as segundas máis abundantes, o sea, que son animais que existen.
do mascato, todos sabemos ese animal maravilloso que vai voando e cando detecta unha presa lanzas a mergullo hasta pescalo, e a canilonga, o corvo mariño que tamén se chama, que ten un moño, estende as súas ás para secalas despois dos seus mergullos. Bueno, pois o vou ler. Patiamarelas gaivotas rin con sorna das súas primas choronas, pousándose nas cristas das vagas inmensas. Impertinente mascato, sen disimulo escáchase coas gargalladas, tirándose a mergullos sen poder evitalo. Canilonga moñuda estende as súas ás, deixas limpas e secas para o próximo voo, rincha de esguello, sábese reina dos cons. Eu, entre elas, que non se decaten, alzo o voo silandeiro, elévome nas correntes do ar, avezo no placenteiro plano, miro cara abaixo, vexo no fondo de min mesmo os camiños de lama co canto do eixo do carro, exercicios circenses de neno pequeno pendido das pernas na pola da maceira, risas na nogueira, os 3 balcóns iluminando tenrura. Sinto o zunir alegre da risa de gaivotas, da gargallada do mascato, da rincha da canilonga, da ledicia de vivir. Para mí pasoume moitas veces voar entre aves mariñas e dende ali ver os camiños de lama co canto do eixo do carro. Esta é unha dos privilexios ou das posibilidades que ten a poesía, non? A capacidade de superar a lei da gravidade e elevarse polos aires. É dicir, un poema permite eses voos. Debe ser un voo placenteiro. Bueno, vou ler outro, porque tamén antes falaba da familia, eu falo dos amigos. Alguna vez paseando indo de furanchos pola zona de Redondela, ali no rego de Campelo, vendo unha fervenza de feixa, pois vivín isto que vou ler. Paseo pola beira do pequeno río, case aínda regato, entre o verdeal vai quedo, silandeiro cruza misteriosas sombras do tupido bosque, de súpeto a seimeira, no colo da fervenza, saltando na branca escuma, baixan antigos soños que tiven de neno. Bueno, eu vou a... xa que estou emocionado, xa que estou collín o ritmo, vou ler o último, porque o último eu xogo, o tempo xoga conmigo, non é que eu xogue co tempo, sino que é o tempo que continuamente está xogando conmigo. Lendo a Stephen Hawking e vendo a película O Mensaxeiro, que fala do pasado, ese extraño país, pero tamén da posibilidade, dice Stephen Hawking, pregúntase, por que non somos capaces de recordar o futuro? Claro, ten unha explicación da termodinámica, sobre todo, que é moi curioso, porque a inteligencia nada máis que se pode dar nun universo en expansión. Nun universo en expansión non se pode recordar nada máis que o pasado, non se pode recordar o futuro. Bueno, e con esas ideas escribín isto. Búscome no pasado, naquelas rúas cotiás atópome, véxome e non me recoñezo, eu non era así. Sigo o sorprendente camiño, dende aquel territorio insólito ata ese outro país descoñecido. Viaxo por desconcertantes rutas, inmerso en habituais esforzos que quizáis non leven a ningures. Ímprobos desvelos por preparar e predicir un ansiado futuro que, cando chega, aínda espléndido, de contado esvaece entre as mans. Case chegando aos confins,
xa algo fatigado, séntome na beira, escruto no meu interior, pídome tranquilidade e sosego. Non sempre é doado vivir a vida como se realmente importara. Bueno, pois, si hai alguna persoa que queira intervir, preguntar, opinar, este é o momento. E se non, eso. Sabedes que tedes aí exemplares do libro para que queira mercalo, claro, e despois pasarlle a Alberto para que bote a súa asignatura. E, bueno, pois aquí rematamos, por tanto, e parabéns, Alberto, moitas grazas a todos e a él tamén. Grazas a todos por vir.